presidente de la Generalitat. Muchas gracias. Buenos días a todos. En primer lugar, agradecer. Tres mensaxes que significa cumprir tres apostas. A primeira, unha aposta pola Galicia do interior, unha aposta por Lugo. É certo que Lugo ten o sector primario máis importante de Galicia, pero, sin dúbida, tamén o sector industrial ten que ser un sector que vaya abrindo capacidades dentro da provincia de Lugo. En segundo lugar, unha aposta pola innovación tecnolóxica, nun dos eidos con máis desenvolvemento económico da próxima década, o sector aeronáutico. E a terceira aposta, unha aposta pola diversificación do modelo productivo de Galicia. E volvemos a insistir que o sector aeronáutico pode crear e vai a crear empregos de altísima cualificación e do mesmo xeito que Galicia hoxe é un referente no sector naval e hoxe é un referente no sector da automoción, tamén queremos que empece a ser un referente no sector aeronáutico. Muy bien, por favor. Alcalde. No, pero los aviones son las rutas de tránsito.